Sometemos a votación. Votos a favor da proposta? Abstenciones? Votos en contra? Sí. Sí. Quería introducir un punto del orden del día que llegou la comunicación de que hay que designar los festivos locales del año que viene y como tenemos de plazo antes del día 30 de octubre y por el tema del pleno que vamos a estar un poco. Entonces, votamos primero la inclusión del punto del orden del día. Votos a favor de la inclusión del punto del orden del día. Los festivos de qué? Los festivos locales. Festivos locales. Hai festivos, non festivos. Festivos locales. Entonces, votación de inclusión, votos a favor. Bueno, pues la propuesta es el 16 de junio, San Adrián, es un jueves, y el 16 de agosto, que es San Roque, que es un lunes. Entonces, sometemos a votación, votos a favor. Parte de control, punto 5. Dar conta das resolucións da alcaldía das 600 ás 666. Punto 6, mocións de urxencia. Sí, única tengo unha que acabo de compartir a secretaria. Bueno, moi rápida, non vou a ler, simplemente vai sobre o tema que está de actualidade neste momento, que é a praza do ISM de Corcubión, e bueno, os acordos din instar ao Goberno do Estado que manteña os centros locais de seguridade marítima de Corcubión e a cubrir de xeito inmediata a baixa da persoa que viña atendendo o servizo. E instar ao Goberno do Estado a manter abertas en pleno con funcionamento todas as súas instalacións para dar o servizo requerido polo sector pesqueiro en todo o territorio galego, reforzar as plantillas e ofrecer os servizos coa calidade que o sector demanda e merece. ¿Alguna intervención a este punto? A ratificar o señor. Ay, perdón, presidente. Sí. Primero votamos ausencia, votos a favor de ausencia. ¿Alguna intervención? No, por parte do Goberno, pois, vamos a votar a favor da moción, con independencia de que onte tivemos unha reunión coa subdelegada de Goberno, máis que a directora do ISM, bueno, o que nos deu traslado é que a oficina, a persoa, o médico, pois, que está en situación de excedencia por cuidado de fillo, que se incorpora no mes de decembro, e que a oficina iba a permanecer aberta non todos os días, senón que se iba a ajustar a demanda dos días por semana. Pero en todo caso, votamos igualmente a favor da moción. Votos a favor da moción? Rogos ou preguntas? Unha veciña de Vilar que se chama... Ai, perdón. Que se chama Estrella Oreiro, que parece que estuvo aquí no Concello, a min xa me avisou en un mes ou así, pero entendendo que había presentado a denuncia por as oficinas, falei ca secretaria, e resulta que non aparecía o nombre desta señora. Entón volvín a chamar e me dixo que lle dixera a usted personalmente, mas que falara ca súa secretaria. Que resulta que linda con a masa común do Concello e que non se lle limpiou, que está, bueno, que hai o jabalí ali, a parte da maleza e tal, entón, por favor, que se limpie aquilo. Logo, a Comisión do Coronavirus que se creou a instancias do noso grupo, eu creo que se hai algún momento que debía reunirse, pois debía ser xa de inmediato, tiña que haberse reunido xa, polo menos polos comentarios que hai e polo que sale na prensa de afectados que hai en C. Como mínimo, para ter información e por se hai que tomar alguna decisión ao respecto. E terceiro, preguntar que pasou ca escuela taller, parece ser, digo yo porque o noso portavoz en Finisterre preguntou ali e parece ser que non se levou adiante porque non quixo os ayuntamientos da contorna, o ayuntamento da contorna que linda con Fisterra e Cena, non máis. Por eso me gustaría que el alcaldesa me dixera algo ao respecto. Sí. Con respecto á escola taller, vamos a ver. Vamos a ver, o concello que podría asumir, vamos a ver, un concello ten que levar unha parte toda administrativa. O Concello de Cee non pode facelo porque polo convenio que temos, o O director non aparece no convenio o director, entonces o seu salario sería inferior. E parece ser que xa houbo problemas con anterioridade. Entonces falouse con Corcubión, para ver se quería levar o Corcubión, Corcubión non quixo levalo. Fisterra, o secretario naquel momento estaba nunha situación, bueno, con un procedimento judicial e tampouco quixo aceptar, e Dumbría levouse. Entonces, como desde C non puden asumilo polo problema que xa veu denegado, hubo problemas con anterioridade, pois o motivo foi ese. A negativa por parte de Dumbría en aceptar levar. Despois, Entón, ao revés do que lle están en Fisterra por a culpa dos outros, e aquí, o sea, dan a mesma respuesta en todos os ayuntamientos. Claro, en Fisterra, por culpa de C. En C, por culpa de Fisterra, máis de Dumbría. Cando pregunto a nosa portavoz en Dumbría, volve a ser culpa de C, máis de. Bueno, usted pode creer que queira, eu digo que C non pudo No, non creemos é que estamos sin Pero bueno, aclarar. pode confirmar a interventora e explicar o problema que temos en C para poder asumilo, creo que se están dicindo. Que xa pasou con anterioridade, que non o poden asumir, se non o hubiera asumido. E despois, hombre, o despois demais, o Corcubión xa non quere asumir porque non ten a disponibilidade económica, sempre é o mismo motivo. Fisterra, polas circunstancias que lle dixen do secretario e por parte da DLL, tamén dixeron que non, o que quedaba era Dumbría, e Dumbría xa non. Con respecto á Comisión do Coronavirus, vai nos convocar ou Sí, seguimos? Vamos a ver, con respecto a comisión, pero eu, as noticias que eu teño, falei co director médico, non teño esa información por parte da Xunta, non nos din cantas persoas están, bueno, afectadas polo tema do coronavirus, non nos dan ese dato. Pero sabemos que temos xente en C infectada, non? O traslado que eu teño por parte dos servicios médicos, sei que hai algúns que están, vamos, que están en casa en cuarentena, vale? Pero non sei nin o número, ni en que zonas, porque antes ainda me decían en que zonas, pero agora non me dan información ninguna. Non me dan ninguna información. Antes só me dicían as calles, as rúas onde estaba para poder desinfectar. Ahora non o sei. O que sei é, cando foi o tema de Manuela Rial, porque chamei ao colexio, que me enterei pola prensa, vale? O mismo que se entera vostede pola prensa, que podo chamar e preguntar e interesarme. Pero información oficial, ninguna. E por parte dos servicios médicos tampouco me informan, me din que están, bueno, que están facendo algún seguimento, que hai algún caso, pero non me concretan ni número, ni nada. Entón, Porque eu lle digo porque sempre, usted sempre dixo, cando se queixaban os seus colegas de que non tiñan información, usted sempre dixo que tiña información A mí, correcta. sí. Pero con información ou sin ela, eu sigo pensando que esa comisión creouse para algo. Se é para creala nada máis, pois pude evitar o traballo. Mire, eu que lle pido, claro, como representante do Partido Popular, se podo interceder para que Pero parte, iso, prefiero que por parte do Sergas, que mo diga na ou por parte comisión. da Consellería de Sanidade, que nos informe aos municipios con anterioridade, espera un momento, con anterioridade, si tiña información como se lle dixen, porque os servicios sociais do hospital poñíanse en contacto cos servicios sociais do Concello ou ao revés, e se me informaba de forma puntual as zonas onde había persoas que tiñan enfermedades. Pero iso que me quer decir, que son Pero agora non teño. Prefiero, como dixera, na comisión correspondente, que para iso se creou. Tamén, pero usted me está facendo unha pregunta, pois Coño, eu podo contestarle e na logo sesión onde plenaria. estaba a pregunta? Onde Eu tamén podo, Non contestar lle na podo sesión facer. plenaria, non vai dicir vostede onde teño que Non contestar. lle pode facer na comisión porque non a convoca. Bueno, pero usted me está facendo na sesión plenaria, podo contestarle na sesión plenaria, ou teño que facer o que usted me diga contestarle onde queira. Vale, perfecto. Que vamos. Está todo claro. Sí. Antonio, fala. Antonio. Sí, vamos a ver. Eu non vou a necesitar que interveña a señora interventora neste punto, en todo caso sería José o Mecánico, porque realmente vostede no último pleno nos trasladou a idea de que a oficina técnica era como un Ferrari rosa. Realmente non temos esa idea no noso grupo, non? Partido da base que do tema que levou o maior parte do tempo neste pleno, que foi os informes técnicos do Arzobispado, pois vostede llo pediu, según consta, o 15 de setembro do ano 2019 e o recibiu o 20 de setembro do 20. Os de Secretaría de Intervención en torno a eses días, foron máis rápidas, se cadra máis fácil, e outro era moi complicado, non? Porque claro, isto de conducir vehículos tan complexos, pois é difícil, non? Pero que nos dixo que a oficina técnica iba como un rayo, que se, vamos, Estaba todo enrolado. Se resolvían licencias, sí, a preguntas ademais do voceiro do Partido Popular. E nós temos ahora constancia de que en xullo se resolveron dúas, en agosto cinco, en setembro seis, cinco, por parte da copiloto, é dicir, da aparelladora, que e unha por parte do piloto. Ore, en 3 meses, 13 licencias non nos parece un traballo como para presumir e decir que isto vai pois a fume de carozo. Creemos que esa oficina que vostede di que vai tan ben, que resolve tan ben os expedientes, os que quedan son cousas menores, de trámite e demais, pois non son así. Non sei que solución lle pensa buscar este problema, porque realmente consideramos que é un problema que está aí e eso está cuantificado, os números, eso sí que hai unha diferencia entre a súa experiencia e a miña. Que as ciencias son moi tozudas, os números, aí non teño duda ninguna. Non se debaten os números. Os números son así, é dicir, teñen esa dificultade, non se pode chegar e debatir os números. Os números son moi duros e hai que asumirlos como son. Entón temos 13 licencias en 3 meses. E das 13, 5 por o copiloto, ou ao copiloto. Esa é a realidade. Yo lo primero, señor Vigo, le pediría que tratara con más respeto a los trabajadores de este concello. Mucho respeto. Como no son ni copilotos ni pilotos, con más respeto habría que tratar a los trabajadores del concello. Eso primero. En segundo lugar, yo en el anterior pleno dije, no dije que estaban otorgadas las licencias, dije informadas. Informadas, y lo expliqué, y usted lo sabe perfectamente, se le requiere una serie de documentación que tiene que presentar y luego se le otorga la licencia una vez que esté corregida. Y con respecto, que me hable usted a mí de números. Usted la legislatura pasada dejó la oficina técnica como la dejó, ¿no? Señor Vigo, que ya sé que lo de hace 4 años no cuento, pero lo de hace 4 años, claro, lo tenemos que resolver ahora en esta legislatura y hay que ponerse al día. Y no nos ponemos al día con 700 expedientes en un año, No, señor Vigo. No. É co sistema que ten. Es que a mí es asombroso, de verdad que resulta sumamente asombroso tener a ustedes ahí dos alcaldes y usted siendo el último, dejando el concello como lo dejó y cuestionando a los técnicos que están trabajando ahora. Deixeino inteiro, eh? Es alucinante. Deixeino Pero inteiro. mire, sabe una cosa, Dígame. que al final lo que importa es lo que opinan los vecinos. Sí. Y como dijo usted, como dijo usted, me lo dijo un día, y yo siempre me acuerdo de esa frase que dijo, que lo más importante no es el alcalde, lo más importante es que la mayoría de tu pueblo haya votado y haya decidido. Y las últimas elecciones, mire, yo en la legislatura pasada siempre le dije, cuando yo ahí sentada, usted estaba aquí, siempre le dije que usted gobernara tranquilo, porque Cee me iba a conocer a usted por su gestión, que no iba a firmar nunca ninguna moción de censura y que a usted lo pondría fuera el pueblo de Cee de la alcaldía. Y lo que pasó fue que el pueblo de Cee decidió que la lista más votada fue la que yo encabecé. Y eso, al final, y usted me lo dijo un día, y muchas veces. Por suposto que llo dixen, pero mire, vou dicir unha cousa, é dicir, hai unha cuestión que é moi clara, é dicir, vostede, claro que ganou as eleccións, por eso está sentada nese sillón, non? Tamén lle dixen que para chegar a ese sillón había que ganar unhas eleccións por lo menos, por lo menos. A veces se chega sen gañalas, eu cheguei sen gañalas e gañando as dúas veces. E me votaron sendo gañador, non pasa nada. Esas cosas nos pasan a algúns, non a todos, a algúns les pasan esas cosas. Pero eu cando falaba con vostede de eso, me refería fundamentalmente a que vostede intentaba trasladar a idea de que había unha falta de xestión e que vostede se brindaba nada, vostede se pasou 4 anos conspirando. E vostede foi unha auténtica conspiradora, o que pasa é que non lle daban os números. Tiña un problema, claro, vostede conoce os xogos de mesa, pero claro, non lle daban, pero non lle daban desde o día 1, porque se lle deran antes do día 1, eu só non chegaba a estar sentado sendo a lista máis votada. Esa é a realidade. No, señor. Sí, no, eso é así. E ademais, mire, eso vai nun. Vostede pois funcionou así durante todo ese tempo. E todos sabemos a que xogou vostede. O que pasa que non lle saliu. E como non lle saliu, ora di que vostede foi, pois, bueno, de outra forma e de outra pasta, cando realmente non é certo. E o que digo é que eu non estou aquí ahora mismo para defender a miña xestión, porque eso xa o resolveron os cidadáns de Cee nas urnas. É vostede a que ten que dar conta da súa. E vostede hai un mes dixo aquí que tiñamos un testa rosa na oficina técnica de Cee e que iba como un tiro. E non vai como un tiro. Temos unha chimenea que non tira. Está chea de fume, está tan negra que non sale nada. Esa é a realidade. E iso ten que responder vostede, porque a responsabilidade agora é súa. Non pode falar do que fixen eu. Eso, falar do que fixeron ou non fixeron outros, non é o que lle compete, é defender o que fai vostede. Ben ou mal feito, pero o que ten que defender. O que fixeron os outros, ou o que fixemos os outros, xa o xudgou o pobo no seu momento. Por lo tanto, agora, o que se está xudgando e o que nos xudgamos como grupos de oposición é o seu traballo. O seu traballo agora. Non o meu, nin o do señor Domínguez, nin dos outros alcaldes que pasaron por este concello. Señor Vigo, pero usted con mucho trabajo pendiente. Como tiene? Usted con mucho trabajo pendiente, se olvida. Claro, si yo llegara con un concello, si tuviera un concello, pues con una gestión, bueno, saneada, con pocos expedientes para resolver, al día, como algún concello limítrofe, bueno, pero como usted me está cuestionando, como fue usted, que fue el último alcalde, que fue el concello como dejó, y mire, solamente por matizar, cuando forma parte de las preguntas, pero eso solamente por contestarle. Si el pueblo de Cee decidió votar y se listamos votar, le puedo asegurar, porque no fue una oposición como usted la quiere reflejar, sino fue una oposición constructiva. Mire, piscina municipal, el tema del INE, tema de la diálisis, se trabajó desde la oposición. Se trabajó desde la oposición. A min dializoume estupendamente no xulgado. Me fixo unha diálisis, pero completa. Estou totalmente dializado. Entón, pero teño, vamos, o riñón depurado e por a súa forma de facer política. Política judicial, é a súa. Sí, pero vou dicir unha cousa, non do último, eh? Vamos a falar longo e tendido no seu tempo do último, do penúltimo e do antepenúltimo. Porque vostede ten ese problema, que é un problema. Non sei se é un problema que ten que resolver non sei onde, pero ten que, ten que resolver. Vamos darlle tempo por resolverlo. Entón, cando teña tempo por resolverlo, resolvo, porque ten que resolver. Non entendo nada, eh? Ah, bueno, Ahora, no te parece que non Que eu son de ciencias. No, teño dúas cousas máis. Dime. Na guardería, con respecto á guardería, no último pleno, dixo que non tiña constancia de que se foran a facer as PCRs, que non iban a ser, que non sabía o que iba a pasar, nin cando iban a abrir ou non. Eso un viernes, resulta que o sábado lle fan as PCRs a todas as traballadoras da gardería, todas salen negativos. Se non sabe vostede eso, quen non sabe? Os concelleiros, os traballadores. Porque eso se preguntou neste pleno. Vostede denegou a unha semana, 15 días, bueno, que non va a ser agora. Non, é que ao día seguinte fixeronlle as PCRs a todas as traballadoras da gardería. E depois o resultado, bueno, aparte, coincidiu que todos foron negativo, é mellor. Non sei se vostede ten a información que ten que ter ou non, se non, eu aconsellaría que a buscara os seus colaboradores que a buscaran, porque creo que está desinformada nese sentido. Eu, ese venres pola mañá, vale, o venres do pleno, falei ca representante, con María, ca representante legal da empresa, e o que me trasladou que non tiña coñecemento cando se iban a aceptar as PCR. Logo, no pleno que eu tiña o coñecemento de haber falado con ela pola mañá e haberme dito eso. Vale? Non o dixen por dicir, foi o que me trasladou ela. Bueno, non sei se o dixo por dicir ou non, pero a realidade é que dixo o que dixo e non coincidía ca realidade. Bueno, Eso é. Explicando, pero, pero as fixeron o sábado, deron todo negativo, e logo, bueno, xa se explicou. No, pero a ver, simplemente que non pasa nada porque Ah, se non o sabe, quero decir, Pero, se non o sabe pode decir: "Pois non o sei, no, pero, que non eu teño información", pero non conteste por contestar, No. que non somos aquí personas. Pero se non teño información, o digo, pero ese día pola mañá falei con María e foi o que me comentou María, pois, por teléfono, eu dixen o que me trasladou, nada máis. Que fixeron o sábado, bueno, pois as fixeron o sábado. Pero eu trasladei do que tiña conocimiento, sobre todo. Ben. E por último, xa para acabar, hai un tempo que aprobamos unha subvención para clases de apoio, actividades de apoio para as persoas con diversidade funcional ou capacidades diferentes. E eu quería saber se consta cantas persoas accederon a esa subvención, que cuantía recibiron, falo en xeral, non necesito evidentemente nomes e apelidos, e se a cantidade foi a mesma ou se non foi a mesma, en base a que criterios se asignaron as cantidades. Bueno, eso contesta a Consellera de Servicios Sociais, que A ver, eso, 30 nenos son os que se apuntaron, abriuse un plazo, publicouse no Facebook, nas redes sociais, chamaron, o seu número de teléfono de feito era o meu, tamén podían chamar ao Concello, apuntouse todo o mundo que quiso. Ao final entraron todos. Logramos, o sea, era un número manejable. E o que se fixo foi, pois, tratar de, pois, compensar de alguna maneira e subvencionos, entre comillas, o que son 10 sesións. Que 10 sesións, dixo, perdón, que non escoito. Sí, 10 sesións. 10 sesións. Sí, Ah, pero eu coñezo nenos de catro sesións. Pero que ainda non acabou o prazo. No, pero xa está concedido, non? Xa está. No. Porque eso No, non funciona así, no. Non vai entonces. Vamos a ver. Tú le concedes eso. Pueden utilizarlas o no pueden utilizarlas. Si no se utilizan, no me pueden pasar la factura por eso. Vale. Yo tengo un contrato. Irán pasando según se vaya haciendo las sesiones. Tenía septiembre, octubre y noviembre. Todavía no acabó. Pero non é unha pregunta, eu entendo que teñan hasta novembro para utilizar ese bono que teñen. Sí. Vale, entón eu coñezo nenos que teñen o bono solo para catro sesións. No. É dicir, Eso es unha. mentira. No. Bueno, Mentira, estou dicindo no. que conozco os nenos e as nais. Que es mentira, que yo le digo, o sea, que no. Que a cada Vale. uno se le dio el mismo importe. No sé quién la. Pero o importe non o levan eles, eles o que lle di do Concello, por eso a pregunta ven de se hai nenos, dependendo do problema que teña cada neno, No. hai máis cuantía para un ou máis No, sesións a para cuantía uns que é para para outros. todos. Eu estou falando. Poden utilizala ou non utilizala. Si non utilizan, o que? Non se pode facturar. Pero se a min algunhas nais, que non digo todas, porque non sabíamos ni cantos nenos eran, me din que teñen catro sesións, concretamente, unha catro martes, outra catro mércores, pero catro sesións ao mes, vostede me está dicindo que eso non é certo. Como que non entendo? Como que teñen catro sesións? Que son catro sesións, o que lle dá o Concello, esa axuda que lle dá, 10. para que esos nenos vagan a ese centro a Impulso. 10, 10. O sea, o contrato é por 10. É un bono de. É o mismo para todos. Son 10. Entón esas nais cando me din que teñen catro sesións, que son o mes, unha vez por semana, non é certo. É a É que pregunta eso que non, teño. eso non lo planifico eu. Eso depende da disponibilidade que teña o centro e o que necesiten os nenos. Eu expliquei perfectamente aos pais, falei con todos e díxelle: "Mira, hai esta posibilidad". Lograron entrar todos. E esta cantidade. Tedes hasta o 30 de novembro para utilizarlo. Si non o queren utilizar, bueno, pues non mo poden facturar. Pero Así que de usted simple. me está contestando, claro que o queren utilizar. Pero Bueno, pero eles, de aquí a noviembre a lo mejor. Eles diríxense ao centro e dixéronlle desde o Concello: "Tedes de plazo para utilizar estas sesións ata o 31 de novembro". Sí, Ata que acabe novembro, non? De Sí. acordo, vale. Entón, Cando as nais se acercan a Impulso, porque é o centro, no centro dille catro sesións, unha cada mércores durante o mes, cando lle vai ben, outubro, novembro. Catro sesións, non son 10, como di vostede. É unha pregunta que lle fago. Que no. Ah, entón terá que falar ca empresa e a ver logo que Pero se hai un vamos a problema ver, ca xestión. A mí, ningún pai, ninguna nai me chamou. Eu expliqueille como funcionaba un a un. Pero eu Se estou alguén dicindo algo que é real, eh? Pero vamos a ver, terán que chamar e explicarmo. Entende? Eu ahora ainda non se pasou nin a primeira factura. En canto pase, eu antes de que se pase o circuito de pago todo, antes vou a revisar un a un cantos son. Vale, perfecto. É que eso teño que llevar o control. Entón cada Pero neno si non ten me pasaron 10 sesións, nada, cada neno ten 10 sesións. Sí, 10 sesións Vale, cada vale. neno. Perfecto, vale, O vale. sea, eu expliquei. Lo que pasa, no es una subvención, es una actividad. Sí, correcto. Cada actividad y cada niño No, claro, pero puede haber un problema. Si los Puede haber padres un error por parte de alguna madre que pensó que tenía menos. Pero en el centro dicen cuatro sesiones, una por semana. Pues entonces dile a esa madre que venga, porque son 10 sesiones. No, si la, Pero la una por concejala lo va semana, ella Pero mira, a tiene revisar, no hay 4 ningún y 4, problema. 8, si tiene 4 en septiembre, 4 en octubre y 2 en noviembre, son 10. ¿O no? Bueno, creo que me expliquei moi mal. Catro sesións. Lo que le dicen, lo En que le dicen total, a madre es que son cuatro la madre sesións. lo que le dice que son E vostede está dicindo que non lle pasaron ninguna factura, entendo que Aún non vostede vai a pasaron controlar eso. ninguna, va. Esa era a única pregunta, pois vostede é a que ten que controlar eso, evidentemente. Pero claro que lo voy a controlar. Claro, pero estou dicindo que catro Entonces sesións. miraré aquí servizo y preguntaré. Vale, Claro. pois esa era a pregunta. Pero es que yo nadie me dijo, o sea, nadie llamó y dijo, a mí solo me dan cuatro. Y aparte yo se lo expliqué uno a uno. Y le dije, tenéis tantas sesiones. Pues lo lógico sería que llamara y dijera, mira, a mí me está pasando esto. Digo yo, no sé. Vale, correcto, moi ben. No, gracias. Varias cousiñas, intentarei ser breve. Coincido coa necesidade de convocar esa comisión do COVID do que falou o portavoz do Partido Popular, porque o 26 de xuño, no pleno do 26 de xuño, acordamos crear esa comisión, convocouse o 20 de xuño coa orde do día, pois, bueno, de darlle para adiante a comisión e de informar sobre as festas da Xunqueira de San Roque. 20 de xuño, estamos ao 25 de setembro, pasaron 2 meses e 5 días no que a realidade da pandemia cambiou moitísimo e, máis alén dos datos ou non datos que a Xunta facilite ou que non facilite, eu creo que a comisión pois é máis que para iso, máis que para saber os datos ou non, porque diso xa casi nos entramos pola prensa, pero, bueno, pois, queremos, por menos que desde o BNG pensamos que é estar ao tanto non só iso dos datos, sino das iniciativas que o goberno pode tomar ou non tomar, ou, cando non as tome, poder aportar desde a oposición, que foi que para iso, entendo que para iso o Partido Popular no seu momento tamén a puxo riba da mesa, non? Co cal, bueno, vostede decide se a convoca ou non, pero non estamos de acordo, por suposto, en que en 2 meses, con todo o que caeu, non se teña convocado. Por outro lado, no último pleno pedín que os plenos non se celebren aquí e reafirmo hoxe que non se deben de celebrar, pois por unha cuestión de aforo, para que a xente que queira vir pois se poida e poida asistir sin ningún tipo de problema. A máis diso, pois na acta do 2 de maio do ano 17, nunha intervención súa, despois refírese ao alcalde daquele momento, ao señor Vigo, e despois de varias frases, e para non lelas todas, di, "y ocurre lo mismo con el tema del desguace, tal y como usted hizo en su día con respecto a la fábrica de tubos y manifestaba en el acta por la trascendencia que tenía para hacer. Lo mismo hago yo ahora, por la trascendencia del tema de Ferroatlántica como el posible desguace, pues que convoque un pleno o una reunión, aunque no sea plenaria, para tratar asuntos de importancia". Eso son palabras que se poden ver nesa acta do 2 de maio que eu lle acabo de comentar. E isto é unha colación de que nós, o 20 de agosto, 19 20 de agosto, registramos un escrito da súa atención, que supoño que lle chegaría, onde lle pedíamos que, despois das declaracións que fixo o representante da empresa interesada en montar un desguace no Porto de Brens, No que ademais dixo que estaría encantado de informar a quen o pedise esa información, pois nos pedimoslle que entablase conversacións con eles para ter esa reunión, o sea, esa reunión da corporación, dos portavoces, como vostede decidira, e saber algo máis dese proxecto, non? Que parece que xa vai en firme, porque saiu incluso no DOGA, creo que foi o 30 de agosto. Repito, é moi probable que non sea o mesmo estar sentado onde está o señor Vigo que estar sentado onde está vostede, pero isto é real, os números non se discuten, pero esta acta tampouco é discutible, non? Por lo tanto, sorprende que vostede non teña atendido ao noso requerimento desa reunión. Ben, digo, podría ser unha reunión primeiro nós para falar do asunto e despois chamar o representante da empresa. En calquer caso, creo que o tema é suficientemente importante e vai a dar que falar, evidentemente, de aquí para adiante, como para que tivésemos dado eses pasos. E enlazando tamén o tema ferroatlántico que vostede falaba neste enunciado que acabo de ler, pois creo que foi no pleno de xuño, pois aí aprobado que requeríamos ao Ministerio de Industria do Goberno de España que pedira que nos facilitara o contrato de Ferroglobe con Ítaca para pois, poder velo e se se estaban cumplindo as cláusulas de dito contrato, non? A pregunta é si temos conocemento dese contrato ou non, porque a realidade é que estamos na conta atrás. 25 de setembro hoxe, 24 de febreiro remata o ERTE que a empresa onte acabou de levar adiante. 5 meses e non vai haber volta atrás, porque despois dese ERTE ven a estocada final, co cal hai que abrir todos os escenarios posibles e neses 5 meses temos que gastar todas as balas posibles. E iso tamén vai, pois as balas tamén teñen que ser, evidentemente, calquer reunión que poida haber, e, por suposto, apoiar, como estamos apoiando nós, e me sorprende que seamos nós solos pois os que estamos apoiando os traballadores e traballadoras de Ferroatlántica nas concentracións que comezaron esta semana. Repito, é o suficientemente grave como para por todo riba da mesa. Co cal, supoño que xa a última vez que fala porque o tempo apremia, pero convido, en especial, evidentemente, o Goberno a que o faga e, sobre todo, a que apoie os traballadores e as traballadoras coa súa presenza nas concentracións, porque é moito máis importante do que poida parecer. Vale, primeiro, con relación á empresa del desguace. La empresa del desguace, bueno, vinieron aquí unos representantes de la empresa, ¿no?, a hablar conmigo, simplemente a presentarse. Aún le faltaba hacer unas correcciones para acuerdos bueno, del proyecto y aún no han solicitado los permisos pertinentes en lo que es en el Concello, ¿vale?, para la ejecución de la obra civil. En el momento que se presenten los permisos y que tengan todo, evidentemente convocaré esa reunión a la que usted dice, pero es que no tengo nada, ninguna documentación ni nada, simplemente una resolución que llegó de Puertos en donde le mandaba hacer unas correcciones al proyecto bueno, por parte de Puertos, para la concesión. Esa fue la última resolución que tomó de Puertos. Tan pronto, lo que sí me dieron traslado, que me pregunté por el tema de puestos de trabajo, cuántos generaría. Me dijeron que en un principio cinco puestos de trabajo y, bueno, me explicaron un poco en qué consistiría, que el desguace se haría lo que es en el mar hasta la parte que está sumergida, luego simplemente lo retiran, lo cortan y lo llevan, no sé, no ese mismo día, lo trasladan al día siguiente. En todo caso, cuando presenten la documentación correspondiente y esté todo, pues convocaré una comisión y si, no sé, ¿qué prefiere? ¿Una comisión primero entre nosotros y con los representantes de la empresa o porque realmente la única información que tengo es esa? Mientras que no presenten ningún proyecto ni nada en el Concello, en el Concello no hay más nada. No, eu, Solamente está la documentación anterior con las alegaciones. Eu escoitando aquela entrevista en Radio Nordés, digamos, Digamos que recollín o guante da persoa que falou ali, do representante da empresa, que se brindaba a informar a quen pedise información, e me parece ben que falara vostede con el, pero creo que debeu, por lo menos, si non era con el directamente, pois debeu ter informados desa reunión, porque sería bo, e ademais había un escrito meu que, bueno, noso, que en calquer caso vostede non contestou, repito, que debiu de facer así e ter esa reunión máis aló da burocracia. A burocracia xa sei que é engorrosa e que xa virá despois, pero canto primeiro saibamos as cousas, seguro que é moito mellor, sobre todo para que cando xa entremos en debate, non?, que non pase como hoxe, que entremos en debate como un elefante nunha cacharreira que andamos rompendo todo e demais. E eu creo que escoitar a esa persoa, que ademais se brindou a falar, pois sería o adecuado, non? E ademais vostede o facía a mesma petición nun pleno ao señor Rigo o 2 de maio do 17, creo que era, por tanto, e de Desguace tamén, non? Liña de Desguace e Ferroatlántica. Por suposto, tamén pudo facer o mesmo con Ferroatlántica e tampouco o fixo, pero bueno. Con respecto a Ferroatlántica, ya hemos tenido dos comisiones, creo que la última vez que hicieron las reivindicaciones hubo unas comisiones, ¿no?, que convocamos aquí, estuvieron en comité, no, una junta de portavoz. En todo caso, yo estoy aquí para el comité de Ferroatlántica, al igual que estaba antes, al igual que estaba al inicio de esta legislatura. En todo caso, estoy aquí para escucharlos para cuando quieran y a su plena disposición. A día de hoy le puedo informar que solamente me acerqué yo el otro día que había una concentración, bueno, una concentración ahí con una protesta por el tema de los coles. Me acerqué yo al presidente del comité y no he recibido ninguna llamada por parte de ningún miembro del comité, ni siquiera de su presidente. Evidentemente, el tema de SAL me preocupa y lo que me preocupa más es lo que usted acaba de decir. Ahora estamos con un ERTE y qué pasa después del ERTE. Yo no tengo ningún inconveniente en hacer las reuniones que haya que hacer y hacer las reivindicaciones que haya que hacer y donde las haya que hacer. Pero también creo que debe de haber un compromiso por parte del comité, y ya lo dije que creo que en alguna sesión plenaria anterior, de ponerse en contacto con la alcaldía o con el equipo de gobierno a los efectos de mantener las reuniones, al igual que las mantuvo conmigo estando en la oposición y como alcaldesa al inicio de esta legislatura. Creo que politizar este problema con un determinado partido político, con un sindicato, es contradictorio y que no debería haber colores políticos para hacer algún tipo de este tipo de reclamaciones. Entonces, yo creo que hay que hacérselo pensar un poco y creo que hay que estar más unidos y sin colores políticos para reclamar algo tan importante como es los puestos de trabajo. Pero en la misma situación que está SEAL, están muchas empresas CC y muchos autónomos, no solamente SEAL. Por desgracia, estamos en una situación que es una pandemia, con un coronavirus, y donde los puestos de trabajo están como están y están afectando a muchos sectores, también servicios y otro tipo de sectores. Entonces, creo que, bueno, habrá que convocar esa comisión de coronavirus y podemos ya centrarnos en el sector, bueno, pues en el tema Ferroatlántica o, perdón, de SEAL o en otras materias. Y traslado es, estoy aquí para lo que sea necesario. En xaneiro deste ano xa falou vostede nun pleno de politización das manifestacións, das concentracións e demais. E iso está totalmente infundado. Tan fácil como que pois con ir aí xa deixa de estar politizado. Digamos, se non estuvese só o BNG, xa estaría despolitizado, digámoslo así, non? De feito, vostede acudiu, creo que na campaña ou antes da campaña, cando subíamos a un pleno, e había unha concentración abaixo, que foi creo que a última que fixeron antes destas, de retomadas agora, e vostede e o seu equipo de goberno estivo nesa concentración, non? Entón, o que non se pode decir é que está politizado unhas veces e despois non, unhas veces e despois non. Vostede non falou nunca de politización cando se sentou no lugar que está ocupando agora o señor Ramón Vigo. E bueno, en canto aos sindicatos, eu veño a facer político, os sindicatos ten que facer o seu traballo. En calquer caso, neste momento non hai un sindicato, é o comité enteiro, sin ninguna fisura, que era o que vostede pediu en algunha ocasión, que fose así, e agora o está sendo, co cal, pois, en máis razón, incluso, para non usar os argumentos que vostede usa e para facer realidade esa unión da que vostede fala. A unión faise cos feitos, nada máis. Que este o BNG, a ver se vai ser que o BNG non pode ir ás concentracións para que haxa unión, non o entendo. Señor Domínguez, a todas as que quieran venir al BNG, por supuesto, eu non sei quen para cuestionar eso. Con respecto á concentración que se celebrou aquí, yo estaba aquí en unha mesa de contratación, es decir, non estaba trabajando, motivo por el que non estuve abajo el día ese de la concentración de los de, bueno, de los trabajadores ahí de SEAR, no es por otro motivo. Bueno, estar ou non estar é decisión súa e houbo tres, No, pero houbo tres esta semana. Houbo tres esta semana. Estar ou non estar é decisión súa. Eu, como se é decisión súa, tamén o podo En todo caso, yo podo expoñer. Vuelvo a repetir. Estoy a disposición del Comité de los Trabajos de Trabajadores de SEAR, al igual que antes. Y le puedo asegurar que con anterioridad, a junto mío, vinieron muchas, muchas veces. Si vostede cree que hai algún complot, digamos así, do comité ou de alguén do comité e non falar con vostede, home, é un momento tan delicado que digo eu que hasta o orgullo hai que deixar, digámoslo así, se vostede non o fai por un cuestión de orgullo, hai que deixar aparte, e se eles non o chaman, eu, se fora vostede, sinceramente, collía o teléfono e chamaba o seu Señor, e facía eso o que cree que ten que facer. Ahora, dicir que é o comité que pode chamar ou que non pode chamar. Señor Domínguez, acabo de decir que el día en Sí, sei no, que eu estaba ali presente, estaba ali, estaba más presente, de feito hablar con el estaba presidente del presente comité. e non, estaba Es evidente que yo no presente. tengo ningún tipo Estaba de presente. orgullo con respeto para poder sentarme y hablar con el comité, faltaría más. No, pero está dicindo vostede que non a chaman. Pues, a No, ver, no, digo, pues, digo que tiene que sabe haber, usted. tiene que haber una comunicación fluida. Claro, pues Una entonces, comunicación fluida, pero ¿cómo para haber eso? una comunicación fluida tiene que haber una predisposición, al igual que había antes por parte también del comité. Comece vostede ca comunicación, que seguro que, vamos, solo faltaría que non tuveran comunicación coa alcaldesa do Concello de Cea. Pues, estou seguro que sí, además, estou segurísimo. Non, a mí o que me acaba de decir para mí non me vale, pero bueno, en fin, é o seu punto de vista, o meu punto de vista. ¿Alguna cuestión más? No, pero a miña parte nada máis. Sergio Pablo. Eu quería, máis que preguntar, reiterar por o tema da limpieza das fincas, sobre todo aí na Granxa, que agora se lle inundou, consta no edificio do lado de Ratas, para notificarlle, a máis non sei se ca tromba do xoves, viu aí diante da farmacia de Mariñán que se liou, que entendo, porque está o saneamento comunicado que ven da Lagarteira, que ven do outro lado, eu estaba ali, vin con meus ollos as ratas que salían, que se meteron no Gadis. Entón, claro, eu quería reiterar máis ou menos se tiña usted en conta deso que agora, porque animo de cara ao inverno, volvemos a ter cunetas sen limpar, sin acondicionar un pouco e vais a non volver a facer o follón que, como viu vostede o ano pasado, preséntasenos outra vez. Eu reiteraría que pudiéramos executar la limpeza dentro do que se pudera, sobre todo aí, esas alcantarillas constame que están atascadísimas, porque o outro día viuse, aí saliu un que non están nos escritos. Mire, en agosto la empresa estuvo limpiando lo que es todo, estuvo desatascando, fue sobre el 15 de agosto, más o menos, 15 de agosto y con posterioridad que estuviera la empresa, bueno, BUA, que es la que mandan para desatascar. Con respecto al tema que me acaba de decir de las ratas y eso, ya se llamó a Así Legal, ya se había hecho en agosto, se volvió a hacer otra vez para que fueran a desratizar, ¿vale? Y aún creo que estuvieron, esta semana también estuvieron poniendo otra vez más, bueno, más veneno. Y con respecto al tema que me está diciendo de las cunetas, bueno, de limpieza, cunetas, hay determinadas zonas que ya se están limpiando y bueno, están ahora los operarios y se van haciendo. Claro, referíame principalmente ás augas que venen dos montes, sobre todo nas aldeas e tal, que usted viu como a min o ano pasado que sucedeu, non? Ya, pero ahí hay muchos factores. Xa, Hay entendo. muchos factores. No solamente Eu es una cuestión, quería reiterar que se teña en no conta. solamente es una cuestión de competencia municipal y del Concello, sino hay otros factores que sabe usted perfectamente. Sí, quería Claro, reiterar. que forman parte ya del ámbito privado, que no puede el Concello Sí, actuar. Totalmente de acuerdo. Podemos actuar en la parte que podemos, en el resto. Desde o Concello non se lle pode notificar? Tamén. Pregunto. Notificar Sí, a eses propietarios. a todos los propietarios de los montes que no desvíen sus aguas. No, bueno, non a todos. Entendo que os que son implicados. Pero como desvían? Tampouco, bueno, se estudia. Pregunto. Se estudia. Vale, gracias. Pois, Andrés. Quería yo reiterar el ruego que se hizo en este pleno hace 2 meses sobre el transporte al Colegio As Canais de los niños con trastorno del espectro autista. He hablado con la presidenta de la asociación que se formó, me consta que desde el Concello se habló con ellos, pero además fue la concelleira, y sé que se le pidió toda la información. Nosotros hemos pedido presupuestos a varias empresas para saber más o menos lo que podría costar anualmente a cada uno de los concellos que se quisiese adherir. Entonces, teniendo en cuenta que ahora se están preparando los presupuestos, se estarán teniendo en cuenta los presupuestos para el año que viene, igual que dijo el compañero, pues saber más o menos cuánto podría costar. Entonces, creo que uno de los más económicos serían 38.808 euros anuales. ¿Me puedes repetir? 38.000. 38.808 euros. Si consiguiésemos que todos los concellos se implicasen, imagínate, si fuesen cuatro concellos, saldría por concello a 808 euros con 50 euros al mes. 8.000. Hai cada vez. No, cada mes, estoy hablando cada mes para que se vea el gasto que supondría eso al mes, ¿vale? Si hubiese que poner a mayores un personal a cargo de los niños, que yo cuando hablé con el director de As Canais me dijo que no hacía falta. Después, hablando con una asistente social también, me dijo que a lo mejor sí era conveniente. Si hubiese que poner personal a mayores, pues serían 16.632 euros al año, dependiendo de los concellos que se adhiriesen, pues ese coste sería siempre menor. Entonces, quería saber si se trabajó en este tema, si se miró algo, porque los niños ya empezaron en el cole, las mamás los tienen que llevar. Ahora es verdad que el 065 les otorgó el jueves y el viernes y los va a recoger a casa, pero claro, solo se lo otorga hasta diciembre, porque como el 065 estuvo parado todo el año, pues tienen dinero, pero cuando venga el año siguiente no pueden disponer de ese servicio. Entonces quiero saber cómo está el tema. A ver, yo hablé con ella, explico que eran dos niños los que van de sol, solo, y que iban jueves y viernes. ¿Qué pasa? Que en este ejercicio es imposible. Claro, No hay. evidentemente por eso Yo lo pregunté, propongo. estuve hablando con la interventora a ver cómo se podía enfocar, me dio una solución, pero siempre, o sea, siempre tendrá que ser para el año que viene. Este año no se puede. No hay partida. A ver, eso lo entiendo. Pasa que si se establecen los presupuestos, si hay partida para el año que viene, Es que eso es Se lo que podría. Tendremos que mirar ahora cuando se hagan los presupuestos, empezar a mirar todo lo que va a hacer falta. ¿Sabes? Es que es siempre igual, es siempre para el Se me año. pregunta Para es el si año. se van a tratar de incluir en los presupuestos Exactamente, y estudiar, eso mismo. evidentemente sí. Evidentemente sí. Se va a trabajar Se va a trabajar, se traerá el borrador de los presupuestos, ¿vale?, a la comisión correspondiente a ver si se consiguen los apoyos y si se aprueban los presupuestos. Porque hay que tener en cuenta una cosa. Las subvenciones ahora, las subvenciones nominativas, hay que aprobarlas todos los años. Si no se aprueban los presupuestos y las subvenciones nominativas correspondientes, para el año que viene no se van a poder dar. Y con eso implico a él, a lo que me estás diciendo, como al resto de asociaciones, entidades, Fundación Fernando Blanco, etc. Entonces, vamos a hacer un borrador de presupuestos, se traerá a la comisión y trataremos de consensuar y poder llegar a un acuerdo para su aprobación. Si es posible, bien. Si no es posible, va a haber un problema, porque las subvenciones nominativas no se van a poder dar para el año que viene.